Ímonos ata San Lázaro, partido que rematou con vitoria do Barco por 2-3. Bueno, fixádevos no que foron golazos, alternativas, pasou de todo neste partido. O primeiro, o gol de Ibi Vales, que non estivo mal. Despois, oportunidades, a esgalla. Esta de Javi Ballesteros, clarísima, no remate o Pau. Fora diso. E que se marcáronse 5 goles, pero puderon ser 8, 9, 10. Aí estamos vendo Tomás Abelleira, a cruceta. Máis oportunidades no partido. Esta de Ballesteros, o remate marchou fora. Seguimos con máis oportunidades. Tomás aporta Baleira, remata o traveseiro. Que barbaridade de partido. Ainda non empezou a pasar nada, Ainda non empezou a pasar nada porque vai conseguir o 0-2 neste lanzamento de penalti. Mira o cabreo que tiña a mano, o porteiro do Compostela. Neste lanzamento de penalti, Rubén García. En riba, o Compostela queda con 10, expulsión de David Rey. En inferioridade consegue empatar. 1-2, marcado por David Nogueira. Estes dos partidos que fan afección. Lanzamento Pau de Mon. Pero cantos paus levamos no partido? Creo que é o cuarto, perdín a conta. Minuto 80, gol de Mitogo. Este dos vos para retransmitir. E aínda quedaban máis cousas porque o Barco acaba gañando 2-3. Fixádevos que xogada de Ibi Vales e o remate final de David Álvarez. Parabéns para os dous equipos porque isto foi un recital de fútbol. Sí, señor. Justificadísimo comezar con este gol. A xente do Barco sempre seguindo o seu equipo. E imos con